O PSDG recorrerá ao Parlamento de Galicia para tentar desbloquear a mancomunidade do Salnés. Os socialistas denunciarán a parálise que sofre o ente comarcal e reclamarán que se tomen medidas. Din que Gonzalo Durán está a poñer en perigo o seu futuro por non acatar o resultado electoral. Que tal, saúdos? En menos dun minuto imos co enésimo capítulo centrado no futuro da mancomunidade do Salnés. Antes titulares. Cuarta sesión do xuízo polo crime de Diana Quer cos testemuños dos mergulladores que rescataron o corpo do pozo da nave das Ados. O Barbanza volve estar de sorte. O sorteo da Bonoloto donte deixou en Boiro un premio de máis de 600.000 euros. A Xunta vai ampliar o dique flotante do porto do Xufre na Illa da Arousa para mellorar o abrigo dos pantaláns. Vaise alongar 60 metros, chegando en total aos 300. A Corporación de Boiro deu o seu visto bo o traslado do mercado ambulante. Deixará a súa actual ubicación na avenida Avellaneda para instalarse na da Constitución. Este domingo arranca en Lousame a cuarta edición do Festimaxe. Os magos Román, Teto e Christian Magic compoñen o cartel deste ano. Bueno, veamos o comezo das novas. Os alcaldes do PSDG do Salnés volven manifestarse ante a parálise que sofre a mancomunidade. Acusan a Durán de poñer en perigo o seu futuro por non acatar o resultado electoral. Levarán o asunto ao Parlamento de Galicia para tentar desbloquear a situación. O comezo do novo mandato da mancomunidade do Salnés segue estando moi lonxe a pesar de que hai 3 meses que tiña que haberse iniciado. O alcalde en funcións non convocará o pleno de Constitución ata que se solucione o conflito dos representantes de Meaño. Os alcaldes socialistas volven a manifestarse ante o risco de parálise que corre o ente comarcal. É un momento de tomar decisións que se teñen que aprobar antes de final de ano, como por exemplo a aprobación da conta xeral. Se non se convoca o pleno constitutivo, se non se convoca a comisión executiva de alcaldes e de alcaldesas, non se vai a poder aprobar, co cual vemos en peligro o futuro da viabilidade da mancomunidade do Salnés. Eso é o que a nos importa. Segundo os alcaldes socialistas, a secretaria da mancomunidade solicita a Durán que convoque o pleno de Constitución ante desestimación das medidas cautelares. O aprazamento provoca que formen parte do ente comarcal membros que non teñen representación nos concellos. É unha irregularidade manifesta, non pode haber membros da Xunta da Mancomunidade, nin sequera en funcións que non sean concelleiros dos seus concellos, como está pasando coa suposta Xunta actual da Mancomunidade do Salnés. Os socialistas recordan que a mancomunidade é unha agrupación voluntaria dos concellos do Salnés. Culpan a Durán de poñela en perigo por non querer acatar o resultado electoral. Porque se supón que unha mancomunidade o que debe de traballar é para sacar proxectos en común, para presionar a outras administracións para as cousas que se consideren estratégicas para a comarca, para facer unha difusión e promoción desta zona. É o único que estamos promocionando nestes tempos é a falla de talante democrático e como xoguete meu me quedo con el. Mentres valoran as medidas a adoptar para desbloquear a situación, pedirán á Xunta que se manifeste neste asunto. Por eso, nos próximos días, o Grupo Parlamentario tamén do Partido Socialista vai a facer unha pregunta ao vicepresidente da Xunta de Galicia para saber que opina deste tema, non? Porque como é un tema que se está trascendendo o que é a comarca, non? A nosa comarca, creo que tamén se debe de respostar, porque as últimas declaracións que fixo o presidente da Xunta aquí, cando veo, creo que aquí en Villa García, non? de visita en campaña electoral, habla de que non nos tranquilizaron moito, non? Os socialistas piden respeto para todos os veciños do Salnés que foron os que decidiron o resultado nas urnas. Aseguran que intentarán cambiar os estatutos para evitar que isto volva a suceder. Xornada dura nos xulgados de Santiago. Hoxe celebrouse a cuarta sesión do xuízo polo crime de Diana Quer cos testemuños dos mergulladores que rescataron o corpo do pozo da nave das Ados. Na súa declaración, un deles confirmou que o cadáver da moza madrileña tiña unha abrida no pelo cando retiraron o corpo. Recordemos que tanto a acusación como a Fiscalía apuntan a que este elemento foi a arma coa que José Enrique Abuín matou a Diana. Na sesión desta mañá tamén interviron os mergulladores que participaron na reconstrucción realizada en Murcia. Aseguraron que o normal é que o corpo se localizara en posición fetal, pero a postura na que se localizou a Diana non se parece en nada ao que teñen visto ao longo da súa traxectoria profesional. A rixidez do cadáver da moza madrileña tamén apuntaría a que antes de morrer tivo unha experiencia espantosa que lle provocou un forte shock. O xuízo contra o chicle vai se retomar o vindeiro luns.
Novo golpe ao menudeo e o tráfico de drogas en Rianxo. A policía local desta localidade interceptou un vehículo en cuxo interior puideron intervir 3 doses de heroína dispostas para o seu consumo, así como outros obxectos como unha pesa de precisión e 2 armas brancas. O condutor é o único ocupante do turismo foi sometido tamén a un test de drogas no que deu resultado positivo. Ante estes feitos, os axentes inmovilizaron o vehículo e procederon á instrucción das dilixencias e denuncias oportunas ante os xulgados de Padrón. Cambiamos radicalmente de asunto porque o Barbanza volve a estar de sorte. O sorteo da Bonoloto deixou en Boiro un premio de máis de 600.000 euros. O afortunado que acertou 6 números da combinación gañadora selou o seu boleto na administración número 2 da Rúa Santo Mieites. Búscase millonario en Boiro. O sorteo da Bonoloto de onte xoves deixou un premio de 631.000 euros. O agraciado selou o boleto na administración número 2, situada na céntrica Rúa Santos Mieites. Acertou 6 números da combinación gañadora, o 10, o 13, o 16, o 18, o 25 e o 33. Foi un Bonoloto de €1, 2 apuestas. Bueno, como podedes ver, non é que fajan rico a nadie en estes tempos que corren, pero si van a facer dormir máis tranquilo a alguén, como falamos sempre. Entonces, bueno, gracias a ver, si o temporal Cecilia nos trouxo frío e chuvia e vento, pois ao mellor foi unha marejada que deixou aí o premio do Bonoloto. Esta mañá eran moitas as persoas que se achegaban ata a administración para probar sorte, por se foran eles os afortunados gañadores. Estamos moi contentos, vamos, o que sea, que non sabemos nada. Parecenos, ao ser un boleto de €1, a nós sonanos un pouco como a xente que pasa de cada día, non sabemos, ojalá. No sorteo de onte só houbo outro afortunado, que selou o seu boleto no País Vasco. A Xunta vai ampliar o dique flotante do Porto do Xufre na illa para mellorar o abrigo dos pantaláns. Vaise alongar 60 metros, chegando en total aos 300. Anunciou esta mañá a conselleira do Mar dende o Porto Insular, onde revisou as novas prazas de amarre para os mexilloeiros que se acaban de instalar. O dique flotante do Porto do Xufre na Illa da Arousa será obxecto dunha ampliación. Na actualidade mide 240 metros, pero vaise alongar ata chegar aos 300. A medida busca mellorar o abrigo dos pantaláns profesionais. O que estamos mirando é como vai evolucionando. A verdade é que hasta o de agora se ten comportado moi ben este dique flotante que fixemos. Nestes momentos está xa licitada unha ampliación do dique para ser quen de cortar máis o acceso das olas por o lado da flota da terceira lista, e vamos a seguir estudiando, e se hai que seguir facendo inversións, pois seguirán facendo inversións. A verdade é que onte foi un día fuerte de temporal e o comportamento que tuveron as situacións dentro da dársena, pois eu creo que foi moi positiva. O anuncio fixo esta mañá a conselleira do Mar logo de revisar as novas prazas de amarre de embarcacións mexilloeiras que se acaban de poñer a disposición do sector. Para Rosa Quintano, investimento feito na Arousa polo seu departamento e envexado por outros concellos. O cambio espectacular que sufriu a illa dentro do ano 2009 pois se pode apreciar aquí, non? Temos máis de 300 plazas de amarre para as embarcacións da terceira lista, 128 plazas de atraque para os barcos bateeiros, ese dique flotante, esta mesma ampliación do Peirao. Eu creo que moitos portos envidian o que temos feito na illa. E no sector do mexillón polo de agora satisfeitos cos novos pantaláns. É unha comodidade para todos os barcos. Nada, en principio contentos co funcionamento, pero reivindicando sempre evidentemente unha mellora que nos fai moita falta. Pero bueno, en principio moita comodidade aquí agora, é moi ben. Aí están ainda a prueba que se acaban de estrenar, pero por ahora moi ben. A nova zona de atraque conta con 120 prazas situadas na dársena central, onde as embarcacións do mexillón adoitan facer as descargas. E o vicepresidente da Xunta supervisou as obras realizadas en Porto do Son con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental. O Concello investiu preto de 80.000 euros na mellora da estación de tratamento e na rede de abastecemento de auga para poñer fin aos problemas no suministro. As obras acometidas este ano con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental supuxeron o cambio dun treito da rede de abastecemento de aproximadamente 800 metros liñais, así como a mellora e actualización dos cadros técnicos. O que fixemos, que xa estamos levando a cabo todos os anos, e mellorando a rede de abastecemento de agua potable do Concello de Porto do Son. Este ano cambiamos sobre 800 metros lineales de tubaxe, de fibrocemento a PVC,
E tamén cambiamos o cuadro onde nos dá toda a información, como está a etapa, o nivel de agua e todo eso, que lle pasa tamén xa despois aos técnicos para que en ningún momento, especialmente no verán, que somos o mellor aqueles días críticos, evitar quedar sin agua, non? Este investimento de 80.000 euros permitirá non só mellorar a eficiencia enerxética ou reducir os custos de bombeo, senón tamén garantir o suministro naqueles picos de maior demanda, nos que se viñan rexistrando cortes no servizo. Está a piques de completar toda a infraestructura que era necesaria para acabar cun problema que era tradicional non só neste concello, sino en moitos que, especialmente na época do Brao, pois teñen moito aumento de población, que eran os problemas de abastecemento de agua. Bueno, pois pouco a pouco, ano a ano, coa axuda da Xunta de Galicia, se van facendo estas inversións que serían moi difíciles de facer para pequenos concellos, pero que se van completando con esta colaboración. A intención do Concello é seguir a avanzar no servizo de abastecemento, posto que entre os proxectos a realizar na próxima convocatoria dos fondos de compensación ambiental figura a mellora da etapa de Portosín. A Corporación Municipal de Boiro deu visto bo o traslado do mercado que pasará a instalarse na Avenida da Constitución. O Goberno sacou adiante a súa proposta cos votos a favor de velo e a abstención do resto da oposición. O mercado ambulante de Boiro trasladarase novamente á Avenida da Constitución. A Corporación Municipal deu visto bo a reubicación da feira que dende a súa instalación na Avenida de Avellaneda foi indo a menos, cunha notable reducción do número de postos. Desde que foi trasladada lá abaixo, cada vez fui ainda a menos. O mercadillo aquí, cando estaba aquí arriba, daba vida, viñan moitos quioscos, a xente de aquí de Boiro mismo estaba máis protegida, o centro estaba máis vivo. Houve anos que sí, houve incrementos, están aí as estadísticas, incluso en anos 2014, 2015, se pasaron de 80, 90 e pico, se pasou incluso de 100 abaixo, houve anos que eso foi a menos. Poden ser varios motivos por os que vai a menos. Aínda que os grupos da oposición amosaron o seu acordo co traslado, botan en falla un maior consenso na alternativa elixida, posto que non se convocou o resto da corporación para consultar a medida. Que hai que buscar unha nova ubicación do mercadillo municipal. Estamos de acordo, xa estábamos de acordo no ano 2017. Que esa é unha alternativa ou que podría haber outro tipo de alternativas? Pois lamentamos que esta é a súa alternativa que nos traen aquí, que non foi consensada con ningún dos grupos desta corporación. Pero eu creo que un tema tan delicado polo menos tiña que ser consultado, xa non digo, se non querían crear a comisión, polo menos consultado cos outros grupos políticos da corporación. É a súa decisión unilateral. A este respecto, o voceiro socialista indicou que se mantiveron contactos cos axentes implicados, tanto feirantes como comerciantes locais e a propia asociación de empresarios. Realizouse primeiramente un traballo conxunto coa Policía Local por ver a viabilidade de levar a cabo esta modificación, este traslado do mercado ambulante. A continuación, mantivéronse varias xuntanzas con colectivos de vendedores ambulantes. Por último, levouse a cabo unha consulta ca Asociación de Empresarios para coñecer o seu parecer. Ademais desta proposta, a Corporación debateu a modificación da designación de representantes municipais nos centros educativos para facela máis equitativa ou a modificación da taxa de recollida do lixo, entre outros puntos. Remataron as obras na Casa do Concello de Noia. A actuación posibilitou a mellora do alumeado, ventilación e mobiliario das dependencias municipais. Ademais da sustitución das fiestras, instaláronse lámpadas LED máis eficientes e que permite un maior aforro enerxético. Tamén se procedeu á colocación de novos radiadores e armarios modulares. Os traballos executáronse en pouco máis dun mes e supuxeron un investimento de 40.000 euros cofinanciados pola Xunta de Galicia. Cambados pode o partido de José Ramón Abal quere que o bipartito local comprometa unha partida específica para a reforma integral do campo de fútbol do Beiramar. O proxecto xa foi presentado no pasado mes de maio polo propio líder de Cambados Pode, cando ainda formaba parte do Executivo Municipal. Agora vai presentar unha moción no vindeiro pleno para que esta actuación se inclúa no Plan Concellos da Deputación de Pontevedra do ano que ven. O proxecto está listo, pero segundo o líder de Cambados Pode, o novo bipartito local non ten en riba da mesa ningún compromiso de que se vai a executar. Foi o propio José Ramón Abal, aínda como membro do anterior cuadripartito, o que anunciou no mes de maio a reforma deste campo de fútbol do Beiramar en Castrelo. Daquela comprometerase a incluílo no Plan Concellos 2020 da Deputación de Pontevedra. Agora, fora xa do Executivo, a formación vai levar ao vindeiro pleno unha moción sobre este asunto. Nós o que pedimos aquí nesta moción é que se debata no pleno para que no próximo Plan Concellos 2020
2020 da Deputación de Pontevedra, que aproximadamente son en torno a 700.000 euros, pois adique unha partida de 282.000 a este proxecto. É un proxecto importantísimo para o deporte, para o fútbol a nivel municipal, a nivel Cambados. Nos xa habíamos comunicado a directiva que este proxecto, este novo campo de fútbol non ia a ser solo para disfrutar o Club de Fútbol Beira-Mar, sino para compartir con todos os equipos de fútbol, con todos os equipos deportivos. Abal conta con que a súa moción saia adiante para que no 2020 arranquen as obras. Para iso, insta tamén o Executivo Bipartito a que tramite toda a normativa sectorial aínda pendente. Porque nós recibimos o proxecto no mes de maio e non nos dou tempo a enviálo a costas nin a medio ambiente. Esta é unha zona que está protegida, se necesita duns permisos previos e tamén, pois, bueno, garantizar que nese Plan Concellos 2020, nesos 700.000 euros aproximadamente que lle tocan ao Concello de Cambados, pois que se meta aí, porque eso sería a única garantía de que no ano 2020 ou no ano 2021 o campo estuvera totalmente executado e rematado. Pero o líder de Cambados pode a situación deste campo de fútbol levou a mostra do desgoberno do novo bipartito. José Ramón Abal fala dun goberno inestable que se esquece dos veciños e no que tanto PSDG como Somos loitan por facerse cada vez con máis poder. É unha loita fratricida polo poder e que o que se está transmitindo pois esa loita á sociedade cambadesa e o que se está generando moita incertidumbre, moitísima inestabilidade. Os veciños para poder falar con algún membro do goberno agora hai que pedir cita previa para falar prácticamente con todos. Están dando citas a día de hoxe, que hoxe é o día 15 de novembro, pois para mediados de decembro. É dicir, claro, os veciños na maioría dos casos teñen problemas do día a día. A Abal preocupalle especialmente a área de enoturismo que ata maio xestionaba el. Di que o novo goberno apenas impulsou novas iniciativas para o seu fomento. Tempo de saúde na provincia de Pontevedra. Este é o nome que recibe o ciclo de charlas informativas sobre sanidade que ofrece a Deputación e o Colexio Oficial de Médicos de Pontevedra. Hoxe chegou a Ribadumia cunha conferencia sobre o Alzheimer. Tempo de Saúde é un proxecto de charlas informativas que organizan a Deputación e o Colexio Oficial de Médicos de Pontevedra. O ciclo vai de concello en concello informando os veciños sobre diferentes problemas de saúde. Hoxe chegou a Ribadumia cunha conferencia sobre Alzheimer. La charla de hoy es sobre demencias y enfermedades neurodegenerativas. Son un compendio de enfermedades amplio, ¿no?, en el que destaca la demencia de Alzheimer, que están aumentando mucho en nuestra comunidad, pero sobre todo por el envejecimiento de la población. Aquí en Ribadumia todavía tiene una población joven, con lo cual ciertamente eso se nota menos. O obxectivo desta conferencia é axudar a aquelas persoas que teñen no seu cuidado a un afectado desta enfermidade. Pois dar apoio sobre todo aos cuidadores dos enfermos de Alzheimer, que son neste caso os que máis sufren o cuidado dos enfermos, porque date conta que os enfermos de Alzheimer o que sufren é unha pérdida de memoria. É moi duro que, por exemplo, un pai non recoñeza o seu fillo ou unha nai non recoñeza a súa filla. Tamén para axudar as persoas a ter un envellecemento activo. Es decir, dar las pautas también para tener un envejecimiento saludable. Y también para aquellas personas que están, digamos, en terreno de transición, que hay dudas de que tienen problemas de memoria, para saber si deben consultar con el médico, si deben preocuparse. Estes foron os motivos polo cal o Concello decidiu escoller esta charla. A charla dende Asuntos Sociais pareceunos moi interesante centrarnos nos enfermos do Alzheimer. Creemos que é unha necesidade tanto para o enfermo como para a familia. A conferencia asistiron máis de 30 persoas. O programa Tempo de Saúde continuará ata o 4 de decembro. Se hoxe en día a sociedade ainda segue sendo machista, imagínense hai 25 anos. A Asociación de Mulleres Rurais dos Barrizos en Vila García celebra o seu cuarto de século loitando pola muller rural en Cornazo. Un aniversario que celebrarán cunha exposición e tamén cunha cea de confraternidade. Hai case 30 anos, a chegada de Mari Carmen Somozas a Cornazo revolucionou esta parroquia de Vila García. A súa iniciativa levou as veciñas do pobo a reunirse para realizar diferentes actividades para entreterse e aprender. Deste xeito, creouse a Asociación de Mulleres Rurais Os Borrizos de Cornazo, unha agrupación de mulleres pioneira na contorna e que este mes cumpre 25 anos. Un cuarto de século de moito aprendizaxe, pero tamén dunha loita continua polos intereses das mulleres rurais. Casi dicía de revolucionar as mulleres, e de aí sacar unha asociación de mulleres para a parroquia difícil, e os homes peor. Tuvémolo moi difícil. Os homes non comprendían que unha foránea viñera aquí a revolucionarlle as mulleres e sacarlles da casa. Entonces, pois son 25 anos. Hasta aquí, agora, todo moi ben. Porque
Eso, é moi difícil. O machismo está aínda hoxe, pero hai 25 anos estaba máis presente. Son moitas as actividades e cursos que a asociación levou a cabo en todo este tempo. Agora celebran o seu 25 aniversario cunha exposición e unha cea de confraternidade. Entón vamos a pegar unha pequeniña exposición para que vexan a xente que veña o que fixemos en 25 anos. As miñas compañeiras e eu estivemos aquí traballando a ver como queda. E despois, invitamos a todas as asociacións de mulleres, claro, que veñan, e algunhas persoas tamén que nos axudaron. Entón, isto facémolo hoxe, abrimos ás 7 da tarde. E despois vamos a ter o día sábado 23, vamos a ter unha comidiña de fraternidade. A exposición estará disponible ata o venres 22 de novembro de 5 a 8 da tarde. Para a cea, a asociación poñerá un bus dende a Casa de Cultura que sairá ás 2 da tarde. As 130 socias aseguran que seguirán loitando polas mulleres do pobo. Pois igual que sempre, loitar por cousas que sean boas para a parroquia, para as socias e para todas as mulleres que nos queiran acompañar. Traballamos ca mesma énfasis e ca mesmo gosto que hasta ahora. Que me gustaría que houbera xente máis xoven que trae sempre ideas novas, tamén me encantaría, porque eso, sempre aire novo, sempre traen ideas novas, non? As ideas novas son o que máis desexan agora mesmo na asociación. Para elo teñen disponible unha caixa de suxestións desexosas de embarcarse en novos retos e loitas que sigan empoderando as mulleres rurais. E o Coliseo Noela de Noia acollerá mañá sábado o espectáculo Tecendo Soños. Trátase dunha recompilación de cantos de arrolar en formato multidisciplinar dirixido e interpretado pola soprano Esperanza Mara. A inmensa riqueza dos cantos de arrolar na tradición galega permanecía oculta ata que a artista noiesa Esperanza Mara decidiu poñer en marcha este proxecto. Espectáculo que vamos a celebrar o sábado no Coliseo Noela ás 21 horas, dirixido por Esperanza Mara. O espectáculo que se chama Tecendo Soños, a recuperación dunha tradición que son os cantos de arrolar. Tras un arduo traballo de campo percorrendo moitas aldeas da zona, conseguiu catalogar máis de medio cento de arrolos inéditos que verán a luz o próximo ano coa publicación dun disco. No disco habrá pezas de Rodrigo Romaní para arpa e voz, habrá pezas de Ave Rábade, por exemplo, para piano e voz, pero tamén hai pezas para banda de música popular de Xosé Carlos Seráns e voz, ou para coro amateur e voz de Lucas Rey, un compositor afincado en Porto, pero que é de Muros. Como adianto, este sábado desenvolverase no Coliseo Noela un espectáculo multidisciplinar. Ademais da interpretación das composicións con voz e piano, entrará en escena unha bailarina para poñer ritmo ao recital dos cantos. Aí aparecerán algúns das composicións que xa están feitas polos poetas, que xa pasou todo este proceso de poeta-compositor, e que se verán en formato piano-voz, e haberá unha bailarina que durante os poemas habrá unha improvisación do piano sobre o tema da informante a tempo real, e a bailarina danzará, e será un pouco a personificación do que para min significa o arrolo, na esencia. O arrolo para min é movimento. Tamén se proxectarán vídeos para dar voz e imaxe ás gardiás desta enorme riqueza patrimonial que co paso dos anos foron transmitindo os arrolos de xeración en xeración. E de Noia a Lousame porque este domingo arranca a cuarta edición do Festimaxe. Os magos Román, Teto e Christian Magic compoñen o cartel deste ano. A aposta do Concello de Lousame pola maxia consolídase xa nesta cuarta edición do Festimaxia, un festival a altura dos que se celebran nas grandes cidades cos espectáculos Nanomaxias de Román García, Alquimia do Mago Teto e Candor de Christian Magic. O domingo seguinte presentarei o meu espectáculo Alquimia. Alquimia é un espectáculo no que decidín fusionar outras artes escénicas coa maxia, como é o teatro, cuidando a iluminación, o sonido. É un espectáculo que está de xira por toda España, fai pouquiño estuvo en Coimbra, en Zaragoza, formou parte de algún festival, digamos, grande. As actuacións terán lugar os 3 próximos domingos a partir das 6 da tarde na Casa da Cultura. A entrada é de balde, están dirixidas a público familiar. É unha actividade cultural, evidentemente familiar, na que participan dende os máis cativos ata os maiores da casa. Esta é xa a cuarta edición, consideramos que é un esforzo importante para un concello como o noso, e hai que decir que o ano pasado chegamos ata os 1000 espectadores. A Concelleira de Cultura quixo agradecer o gran traballo dos técnicos do seu departamento, que dende hai 4 anos fan posible que Lousame conte cun festival de tan alto nivel.
Persoal municipal de Valga vai recibir formación para a constitución dunha mesa local de coordinación institucional contra a violencia de xénero. As xornadas terán lugar no mes de decembro co obxectivo de facilitar o traballo grupal e a participación dos axentes que forman as mesas locais. Nesas mesas contra a violencia machista está representado o persoal dos TIM, as forzas e corpos de seguridade, os servizos sanitarios e tamén os servizos sociais. O BNG de Ribeira está a levar a cabo unha serie de xestións para dotar o club de remo dunha nova sede en Aguiño. Os nacionalistas mantiveron unha xuntanza cos adestradores do club que lle trasladaron a necesidade de contar cunhas instalacións dignas que acollan a futura escola de remo. Os nacionalistas levarán ao próximo pleno unha proposta para a busca de financiamento. O Hospital do Salnés conta cun novo punto de encontro para doentes. O novo local está situado no andar principal e substitúe o anterior. O espazo serve para que as asociacións de pacientes dispoñan dun lugar fixo para atoparse cos usuarios do Sergas. Serve tamén para establecer unha canle de comunicación entre a dirección do centro e os profesionais, asociacións e usuarios. A Asociación Amisela ven de recibir preto de 3.000 euros recadados durante unha ruta solidaria organizada polo Club de Sendeirismo Trabandainas e o Concello de Noia. Neste evento deportivo celebrado o pasado 20 de outubro participaron un total de 573 persoas. Cada unha delas realizou unha doazón de 5 euros. Vila García crea o seu primeiro concurso escolar de decoración sostible de Nadal. Os colexios poderán engalanar as árbores do Parque Miguel Hernández cos seus adornos. Están chamados a participar todos os centros infantís de primaria e de educación infantil da cidade. O prazo de inscripción remata o 3 de decembro. Os mellores traballos recibirán premios en metálico. A Deputación da Coruña traballa na posibilidade de traer de novo á provincia unha etapa completa da Volta Ciclista a España do ano que ven. O presidente do ente provincial, Valentín González Formoso, reuniuse co director da Vuelta, Javier Guillén, para propoñerlle poder incluir unha etapa que, partindo de Muros, discorrería por Carnota, rematando cunha espectacular escalada ao Mirador do Ézaro no Concello de Dumbría. Dende a institución provincial levan tempo traballando neste proxecto, o entender que, ademais de supoñer un importante retorno económico para os municipios polos que discorre, traería tamén consigo unha gran campaña de promoción turística da provincia a nivel mundial, xa que a sinal de televisión é seguida en directo por millóns de espectadores en toda España, pero tamén en 190 países de todo o mundo. E marchamos agora de exposición, en concreto a unha centrada no mundo da escultura. Pode visitarse estes días no edificio Casino do Concello de Noia. Trátase dunha mostra da artista local Soledad Penalta. A exposición, realizada pola Concellería de Cultura, poderá visitarse ata finais da semana que ven. Con estas imaxes aproveitamos para descansar un chisco. Facemos unha pequena pausa para publicidade e, de contado, estamos aquí de volta en Canal Rías Baixas co Pontevedras 10.